A Pobra afondará no seu pasado na 7ª edición das Xornadas de Divulgación Histórica e Patrimonial. A Pobra coñecerá máis sobre a súa historia e patrimonio coa 7ª edición das Xornadas A Pobra do Caramiñal no Tempo, que se celebrarán os días 28 e 29 de setembro. Ata o momento, todas as convocatorias despertaron moito interese entre os veciños, o que axudou o equipo municipal a manter esta iniciativa. E creo que é moi interesante, non? Sobre todo para a xente de aquí, porque é unha oportunidade para coñecer o concello, para coñecer pois a historia do noso. Entonces, nada, esperamos que sexan do gusto de todas e todos os que nos queiran acompañar ese fin de semana. Se van a celebrar o 28 e o 29 de setembro no Cine Elma, e que aprendamos todos pois moitísimo da nosa historia. Estas xornadas naceron ideadas polo actual alcalde, xa na súa etapa de bibliotecario municipal, o que fai que sexan moi especiais para el. A Pobra conta con varios puntos de interese histórico e patrimonial. Por iso, dende o Concello, continúan con este tipo de proxectos. Este Concello, pois, continúa con ese compromiso co coidado, investigación e divulgación do noso patrimonio. Non só con este tipo de actos, non? Con estas xornadas, sino tamén con outro tipo de cousas que estamos facendo, como vai a compra de determinado patrimonio. Pois a principios de ano se mercou a Casa da Cadea, e penso que dentro de pouco pois vamos a anunciar algunha cousa máis en este sentido, que seguro que lle vai a interesar moito á xente. As charlas desta edición impartiránse o sábado 28 no Teatro Cine Elma. A primeira delas será as escavacións na Corte do Santo, impartida polo arqueólogo Mario Ramos, onde se coñecerán os resultados das probas realizadas no lugar nos recentes traballos. Precisamente unha das charlas, a primeira que se vai a inaugurar estas xornadas, pois vai a estar a cargo do arqueólogo que dirixeu esa pequena intervención. En concreto, Mario Ramos. A charla vai a ser as escavacións na Corte do Santo. E aí vanse a dar a coñecer algunhas dos descubrimentos que se realizaron, pero tamén das probas que se encargaron, non? Probas de orden cronolóxico. A segunda delas será o naufraxio do Santa Isabel e a Pobra do Caramiñal, impartida por Xosé María Fernández Pazos. Despois dun descanso, retomarase a actividade da banda lingüista Ana Isabel Bollón Agrelo, a cargo de Os apelidos da Pobra do Caramiñal, para despois finalizar con a Pobra do Caramiñal como escenario da literatura galega da man de Pilar San Pedro. O domingo 29 darase unha saída pola contorna dos lugares. As prazas son limitadas, polo que dende o Concello animan aos interesados a inscribirse canto antes. As prazas son limitadas, o sea que apurarvos todos e todas a apuntarvos, sobre todo para o tema da saída, porque, nas xornadas van a ter lugar no Cine Elma, entonces ten unha capacidade que seguramente podamos cubrir todas as necesidades, pero a saída sí que vai a ser pois un pouco máis limitada en ese sentido.